Despois de anos realizando diferentes melloras, o Colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia xa está totalmente renovado. A Xunta investiu nas últimas actuacións máis de 800.000 euros para realizar unha reforma integral do centro. Que consistiron nunha remodelación integral do colexio, traballos que afectaron do que se beneficiaron tanto da parte exterior dos edificios como da parte interior. Na parte exterior, bueno, pois houve o cambio todo das cubertas e logo tamén o que se corresponde á carpintería exterior, e na parte interior, bueno, pois o que se refere a falsos teitos, a iluminación LED e tamén a sustitución da caldeira antigua de gasóleo por outra sostible, tamén unha mellora no que se refire a un ascensor. A reforma era unha bella demanda da comunidade educativa e serviu para dar solución ás necesidades do centro. No colexio, en canto a tellados, en canto a instalacións ou a melloras interiores que eran necesarias, e digo que hai máis de 50 anos que nos había tocado no colexio, pois eu creo que falando co director do colexio, pois e tamén coa AMPA, pois estas melloras pois de alguma maneira van a redundar nunha mellor utilización dos recursos e tamén das instalacións, non? E isto van a disfrutar os nenos de Ribadumia. Dende o centro xa notan as melloras, aínda que a Covid impida gozalas por completo. A ver, agora o problema que temos é o tema do Covid, co da ventilación cruzada e todo iso. Non é que poidamos notar moito esa mellora, pero notase unha vez que entras no centro, por lo menos o chan, por poñer un exemplo, non está resbaladizo como estaba antes de facer estas obras. A boa sintonía entre Concello, Comunidade Educativa e Xunta leva a todas as partes a comprometerse para continuar traballando en mellorar calquera deficiencia que xurda no centro.